Ya. Bo día, sendo as 10:11, constitúese mesa de contratación para a contratación por lotes del servicio de limpieza de distintos edificios e dependencias da Deputación Provincial de Lugo, expediente 2025,02000112. Lote 1, edificios, instalacións e dependencias de uso administrativo e outros usos. Lote 2, instalacións e dependencias deportivas. En primeiro lugar, vase proceder a dar conta das valoracións dos criterios de xuízo de valoración e exclusións nos seus casos, puntuación final dos criterios de xuízo de valor. De seguido pasaremos á apertura de criterios avalables automáticamente. Continúas, Carmen, por favor. Sí. En primeiro lugar, dicir que quedan excluídas da licitación a empresa Aralia Servicios Sociosanitarios S.A. e Eulen S.A. por conter dentro desta fase o compromiso de contratar a persoal a través da Axencia de Colocación da Deputación de Lugo. Quedan tamén excluídas desta fase Selectia Servicios Auxiliares SL e Serveo Servicios Auxiliares SA por conter o plan de formación en esta fase cando debería constar na seguinte fase e quedan excluídos do procedimento ITMA SLU e Samil Facility Service SL por non superar a puntuación total de 20 puntos que é precisa na primeira fase pa pasar á segunda. Acto seguido procedemos a ler as puntuacións dadas. ITMA SLU no criterio 5, 5 puntos, no criterio 6, 1,5, total 6,5. Lacera Servicios y Mantenimiento SA no criterio 5, 16, no criterio 6, 4,5, total 20,5. Lincamar SL, no criterio 5, 25 puntos, no criterio 6, 1,5, total 26,5. Limpiezas Faro SL, no criterio 5, 20 puntos, no criterio 6, 1,5, total 21,5. Nortes ou Outsourcing Global SL, criterio 5, 25, criterio 6, 4, total 29 puntos. OHL Servicios Ingesan S.A., criterio 5, 35 puntos, criterio 6, 5 puntos, total 40 puntos. Sonet Iberia Soluciones S.A.U., criterio 5, 20 puntos, criterio 6, 4,5, total 24,5. Samil Facility Service, criterio 5, 5 puntos, criterio 6, 4,5 puntos, total 9,5. Procederíamos ahora a abrir las ofertas ¿no? de La Cera, Lincamar, Limpiezas Faro, Nortex, OHL y Onet. Perdona, Carmen, esto es el lote 1, el lote 2 después. El lote, sí, yo. Será mejor. Vale, entonces ahora solo abrimos el lote 1. Va, o sea, José. Van a ir las dos juntas. Pues entonces damos Ah, pues lectura entonces no también hay al lote problema, le 2. damos las notas Sí. del lote. Del sí. lote 2 también. Del lote 2 y ya está. A ver. Que serían La Cera, Faro y Nortex. Inma, a ver, Inma SLU y criterio 5, 15 puntos, criterio 6, 1,5, total 16,5. La Cera, Servicios y Mantenimiento SA, criterio 5, 10 puntos, criterio 6, 5 puntos, total 15 puntos. Limpiezas Faro SL, criterio 5, 20 puntos, criterio 6, 1,5, total 21,5. Nortex Outsourcing Global, criterio 5, 35, criterio 6, 4, total 39. No pasan a la segunda fase ITMA por no superar los 20 puntos, ni la Cera por no superar los 20 puntos, con lo cual procedería a abrir la siguiente fase en el lote 2 de Limpiezas Faro y de Nortex. Ya puedes, José, cuando quieras. Sí, está José, bien. entonces la Cera, se abre el lote 1, pero no el lote 2. Vale. La Cera, Servicios y Mantenimiento SA, lote 1. Oferta unha porcentaxe de desconto sobre o orzamento base de licitación dun 2,17%. Comprométese a realizar o máximo de horas extraordinarias previstas neste prego. A demanda da Deputación de Lugo co obxecto de cubrir necesidades extraordinarias que non poidan ser. acometidas conforme ás frecuencias establecidas no PPT a un prezo de 0,01 euros hora, aos que se engadirán 0,0021 euros hora en concepto de IVE, e o que ascende a un total de 0,01221 euros hora. Comprométese a realización dun plan de formación que acompaña xunto con esta oferta e consta das seguintes horas por ano e traballador: 10 horas de formación por empregado anuais. Comprométese a realizar a nova contratación de persoal para a execución do contrato a través da Axencia de Colocación da Deputación de Lugo, sí. E a efectos de desempate, 4.276 244. Limcamar SL. Oferta unha porcentaxe de desconto sobre o orzamento base de licitación dun 6,46%. Comprométese a realizar o máximo de horas extraordinarias previstas neste prego a demanda da Deputación Provincial de Lugo co obxecto de cubrir necesidades extraordinarias que non poidan ser acometidas conforme á frecuencia establecida no PPT a un prezo de 5 euros hora, aos que se engadirán 1,05 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 6,05 euros. Comprométese a realización dun plan de formación que acompaña xunto con esta oferta e consta das seguintes horas por ano e traballador, de 10 horas de formación por empregado anuais. Comprométese a realizar a nova contratación de persoal para a execución do contrato a través da Axencia de Colocación da Deputación de Lugo, sí. E a efectos de desempate, 11.225 390. Adxunto tamén plan de formación. Limpiezas Faro SL. Lote 1. Aquí oferta non accede porcentaje de descuento. Oferta un importe anual de 1.021.200 euros, que sumándolle un 21% de IVE ascende a un total de 1.235.652 euros. Comprométese a realizar o máximo de horas extraordinarias previstas neste prego a demanda da Deputación de Lugo co obxecto de cubrir necesidades extraordinarias que non poidan ser acometidas conforme ás frecuencias establecidas no PPT a un prezo de 13,50 euros hora, aos que se engadirán 2,83 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 16,33 euros. Comprométese a realización dun plan de formación que acompañe xunto con esta oferta e consta das seguintes horas por ano e traballador: 10 horas de formación por empregado anuais. Comprométese a realizar a nova contratación de persoal para a execución do contrato a través da Axencia de Colocación da Deputación de Lugo, sí. E a efectos de desempate, 529,63. Lote 2. Oferta un importe anual de 243.360 euros, que sumándolle o 21% do IVE ascende a un total de 294.465,60 euros. Comprométese a realizar o máximo de horas extraordinarias previstas neste prego a demanda da Deputación Provincial de Lugo co obxecto de cubrir necesidades extraordinarias que non poidan ser acometidas conforme ás frecuencias establecidas no PPT a un prezo de 14,50 euros hora, aos que se engadirán 3,04 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 17,54 euros. Comprométese á realización dun plan de formación que acompaña xunto con esta oferta e consta das seguintes horas por ano e traballador: 10 horas de formación por empregado anuais. Comprométese a realizar a nova contratación de persoal para a execución do contrato a través da Axencia de Colocación da Deputación de Lugo? Sí. Efectos de desempate, 529, 63. Norte Outsourcing Global SL. Lote 1. Oferta unha porcentaxe de desconto sobre o orzamento base de licitación dun 7,35%. Comprométese a realizar o máximo de horas extraordinarias previstas neste prego de demanda da Deputación Provincial de Lugo, co obxecto de cubrir necesidades extraordinarias que non poidan ser acometidas conforme ás frecuencias establecidas no PPT, a un prezo de 9,69 euros hora, aos que se engadirán 2,04 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 11,73 euros. Comprométese a realización dun plan de formación que acompaña xunto con esta oferta e consta das seguintes horas por ano traballador: 10 horas de formación por empregado anuais. E comprométese a realizar a nova contratación de persoal para a execución do contrato a través da Axencia de Colocación da Deputación de Lugo? Sí. Efectos de desempate, 1350, 40. Lote 2. Oferta unha porcentaxe de desconto sobre o orzamento base de licitación dun 0,40%. Comprométese a realizar o máximo de horas extraordinarias previstas neste prego a demanda da Deputación de Lugo co obxecto de cubrir necesidades extraordinarias que non poidan ser acometidas conforme ás frecuencias establecidas no PPT a un prezo de 13,01 euros hora, aos que se engadirán 2,73 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 15,74 euros. Comprométese a realización dun plan de formación que acompaña xunto con esta oferta e consta das seguintes horas por ano e traballador: 10 horas de formación por empregado anuais. Comprométese a realización dunha nova contratación de persoal para a execución do contrato a través da Axencia de Colocación da Deputación de Lugo? Sí. E efectos de empate, 1350, 40. Está el lote 2 ya, ¿no? Sí. OHL Servicios Engesan S.A. Oferta unha porcentaxe de descuento sobre el presupuesto da licitación de un 0,61%. Se compromete a realizar el máximo de horas extraordinarias previstas en este pliego. Con el objeto de cubrir las necesidades extraordinarias que no pueden ser acometidas conforme a las frecuencias establecidas en el PPT a un precio de 0,01 euros hora, a los que se añadirán 0,0021 euros en concepto de IVA, lo que asciende a un total de 0,0121 euros. Se comprende la realización de un plan de formación que acompaña junto con esta oferta y consta de las siguientes horas por año y trabajador: 10 horas de formación por empleado anuales. Se comprende a realizar la nueva contratación de personal para ejecución del contrato a través de la agencia de colocación de la Diputación de Lugo, sí. Y a efectos de desempate, 16.234, 734. Onet Iberia Soluciones S.A.U. Oferta. Un porcentaje de descuento sobre el presupuesto base de licitación de un 2,11%. Se compromete a realizar el máximo de horas extraordinarias previstas en este pliego a demanda de la Diputación Provincial de Lugo con el objeto de cubrir necesidades extraordinarias que no puedan ser acometidas conforme a las frecuencias establecidas en el PPT, a un precio de 0,01 euros hora, a los que se añadirán 0,0021 euros en concepto de IVA, lo que asciende a un total de 0,0121 euros. Se compromete a la realización de un plan de formación que acompaña junto con esta oferta y consta de las siguientes horas por año y trabajador, 10 horas de formación por empleado anuales. Se compromete a realizar la nueva contratación de personal para la ejecución del contrato a través de la Agencia de Colocación de la Diputación de Lugo, sí. Y a efectos de empate, 5.144.238. Finalizada a apertura pública de ofertas. Pasamos a deliberar. Bo día, sendo as 10:41, constitúese mesa de contratación para a obra en Lugo, rehabilitación de firme da Rúa Filarmónica Lucense, punto quilométrico 0 a 0,542, expediente número 2026,02000015. E, previamente procedeuse á apertura das declaracións responsables de cumprimento de requisitos previos da empresa que se presenta esta licitación, que é Ovisa Pavimentos e Obras SLU. Sendo a documentación correcta, procede á admisión desta empresa. E de seguido procedemos á apertura de criterios avaliables automáticamente. Ovisa Pavimentos e Obras SLU. Comprométese a executar o contrato de referencia polo seguinte importe: 98.615 euros. 81.500. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en tratamento superficial con emulsión asfáltica aniónica de rotura rápida ECR2 modificada con elastómetro e dotación de 1,1 kg/m² de residual de betún e extendido de xeocomposto Geotesan CRP 50 ou similar formado por un geotextil Geotesan CR de 140 gramos metro cadrado coas características definidas no cadro resumo do prego CAP dun metro cadrado. Comprométese ao aumento do prazo de garantía de 3 anos, si. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas de 50 euros e a efectos de desempate 55,1. Finalizada a apertura pública de ofertas. Pasamos a deliberar. Bo día, sendo as 10:50, constitúese mesa de contratación para a obra en Abadín, rehabilitación de firme de Lupe 108, Foxas Nacional 634, Canteirada Nacional 634, punto quilométrico 675 a 6245, expediente 2026,02000017. Previamente procedeuse a partir de documentación administrativa de cumprimento de requisitos previos presentada polas empresas que se presentan a esta licitación, sendo toda ela correcta, polo que procede a admisión de Cholo SL, Construcciones Sanle Lugo SL, Francisco Gómez Icía SL, Ordescón SL e Ovisa Pavimentos e Obras SLU, polo que de seguido procedemos á apertura de criterios a variables automáticamente. Construcciones Sanle Lugo SL. Comprométese a executar o contrato de referencia por seguinte importe: 346.542,69. 286.398,92. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en superficie de formigón HM20 coas características definidas no cadro resumo do prego de cap de 500 metros cadrados. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos non. Comprométese a executar o programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 5.700 euros. Efectos de desempate 13-0. Cholo SL. Se compromete a ejecutar el contrato de referencia por el siguiente importe: 304.539,63. 251.685,64. Se compromete a ejecutar unhas mejoras de obra consistentes en superficie de hormigón HM20 con las características definidas en el cuadro resumen del pliego de CAP de 30 metros cuadrados. Se compromete a un aumento del plazo de garantía de 3 años, sí. Se compromete a ejecutar un programa de divulgación y puesta en valor de las obras ejecutadas por un importe de 100 euros. Y a efectos de desempate 34-1. Francisco Gómez Icía SL. Comprométese a executar o contrato de referencia por o seguinte importe: 334.354 euros. 276.325,62. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en superficie de formigón HM20 coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 0 metros cadrados. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 1.151,35 euros. E a efectos de desempate 198,4. Ordescón SL. Comprométese a executar o contrato de referencia por o seguinte importe: 339.089,41. 280.239,18. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en superficie de formigón. HM20 coas características definidas no cadro resumo do prego de cap non oferta. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 319,01 euros e a efectos de desempate 15-0. Ovisa Pavimentos e Obras SLU. Comprométese a executar o contrato de referencia polo seguinte importe: 319.996,90 euros. 264.460,25. Esta era finalizada a apertura pública de ofertas. Pasamos a Volvo, estamos en directo outra vez. Perdón, Vale. que me quedé. Sí. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en superficie de formigón HM20 coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 30 metros cadrados. Comprométese a un aumento de prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas de 200 euros. Efectos de desempate 55,1. Finalizada a apertura pública de ofertas. Pas. Bo día. Sendo as 11:01, constitúese mesa de contratación para a obra en A Pontenova, rehabilitación de firme de Lupe 4806 Vilaxe, Nacional 640 Galegos, Ribeira de Piquín, Lu 751, punto quilométrico 2 390 a 7 440. Previamente procedeuse á apertura da documentación administrativa de cumprimento de requisitos previos, sendo toda ela correcta, polo que procede á admisión das seguintes empresas: Cholo SL, Desarrollos y Metas SL, Obras y Saneamientos Galicia SL, Ovisa Pavimentos y Obras SLU. Polo que de seguido procedemos á apertura de criterios avaliables automáticamente. Cholo SL. Se compromete a ejecutar el contrato de referencia por el siguiente importe: 289.453,39. 239.217,68. Se compromete a ejecutar unas mejoras de obra consistentes en longitud a pavimentar y señalizar horizontalmente con las características definidas en el cuadro resumen del pliego de 5 metros. Se compromete a aumentar el plazo de garantía de 3 años en los términos establecidos en el PECAP. No. Se compromete a ejecutar un programa de divulgación y puesta en valor de las obras ejecutadas por un importe de 100 euros. Y a efectos de desempate, 34, 1. Desarrollos y Metas SL. Comprométese a executar o contrato de referencia polo seguinte importe: 289.553, así, con 00. 239.300. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 0 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos. Non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 120 euros e a efectos de desempate 38, 0. Obras y Saneamientos Galicia SL. Comprométese a executar o contrato de referencia por o seguinte importe: 289.453,39. 239.217,68. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de non se oferta metros, non se ofertan. <clears throat> Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe non oferta e a efectos de desempate 3-0. Ovisa Pavimentos e Obras SLU. Comprométese a executar o contrato de referencia polo seguinte importe: 274.996,70. 227.270. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 20 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos nos termos establecidos no PECAP, si. Comprométese a executar o programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por importe de 200 euros e a efectos de desempate 55-1. Finalizada a apertura pública de ofertas. Pasamos a deliberar. Bo día. Sendo as 11:08, constitúese mesa de contratación para a obra en Chantada Carballedo, rehabilitación de firme regos con gravilla, LUP 1807, Chantada LU 213, Santa Uxía, Cartelos, LUP 1002, punto quilométrico 0 a 9 403, expediente número 2026,02000019. Previamente procedeuse á apertura de documentación administrativa de cumprimento de requisitos previos, sendo toda ela correcta, polo que procede á admisión das seguintes empresas: Adecón Obras y Servicios SL, Ecoasfalt SA, Cevisa Vías y Obras SL, Obras y Saneamientos Galicia SL. Polo que de seguido procédese á apertura pública de criterios avaliables automaticamente. Adecón Obras e Servicios SL. Comprométese a executar o contrato de referencia polo seguinte importe: <clears throat> 260.936,50. 215.650. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude de cuneta revestida rebasable coas características definidas no cadro resumo do prego de cap de 0 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos nos termos establecidos no PCAP, no. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas, non oferta, e efectos de desempate 9-0. Ecoasfalt S.A. Compromete a executar o contrato de referencia polo seguinte importe: 259.787 euros. 214.700. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude de cuneta rebasable revestida de formigón coas características definidas no cadro resumo do prego de cap de 40 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos nas normas establecidas no PCAF, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 0 euros. E efectos de desempate, 72. Fevisa Vías y Obras SL. Comprométese a executar o contrato de referencia polo seguinte importe, 254.100 euros. 210.000. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude de cuneta rebasable revestida de formigón coas características definidas no cadro resumo do prego de cap de 25 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 100 euros. A efectos de empate, 10-0. Obras e Saneamentos Galicia, SL. Comprométese a executar o contrato de referencia polo seguinte importe, 261.613,01. 216.209,10. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude de cuneta rebasable revestida de formigón coas características definidas no cadro resumo do prego de cap, non oferta. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas, non oferta. Efectos de desempate, 3-0. Finalizada a apertura pública de ofertas. Pasamos a deliberar.